Morte, por outra banda, nace tras a perda do cruceiro torpedeiro Serpent, na punta do Boi, Camariñas, en 1890, e documentase por primeira vez na prensa coruñesa en xaneiro de 1904. Foi Xosé Manuel Lema quen atopou no diario Nordés esta primeira cita en exclusiva que foi comunicada ao Radio Xallas. Hai moitos sinistros porque Galiza é un gran roteiro de paso marítimo a máis importante da historia da navegación. Dúas cuestións son básicas para o autor. Primeira, a costa galega é o tramo marítimo con máis naufraxios documentados do Atlántico e do mundo, coa Costa da Morte como epicentro. A provincia coruñesa, así mesmo, a provincia do mundo con máis sinistros inventariados e catalogados. Segundo, nin nas costas galegas nin na Costa da Morte existiu xamais unha trama organizada para o naufraxio e saqueo de barcos. A lenda negra extendida e popular é difícil de erradicar. Unha parte esa editora nova de Santa Comba, non? Do grupo de Adiante Galicia, que este é o primer libro. O segundo vai ser un libro de Durán, dun poeta daqui de Santa Comba, está en preparación. E por outra parte, pois, tamén é o debut de Gabriel, que é un máis novo dos investigadores navais que temos na Costa da Morte, o sucesor deste grupo, desta xeración que desde fai 20 anos pois estamos traballando na recuperación da historia, da propia historia dos naufraxios, non? E tamén da historia marítima. Como el dixo, eu fixen 2 libros de naufraxios. Fui este o pioneiro, Un país de sueños e naufragios, publicado no 2011, tivo 2 edicións, estaba esgotado desde fai tempo, tivo unha repercusión moi importante, non só a nivel galego, porque realmente foi feito en castelán para vender fora, para que os de fora souberan o que nos temos, pero tamén pois primeiro caso, o que eu comentaba, non hai un só caso documentado dun barco naufragado en Galicia causado desde terra, provocado naufraxio desde terra. Non hai un só caso. Hai casos de barcos autoafundidos para cobrar seguros. Pero aí hubo suizos, hai suizos, tiven acceso a esos suizos e publiqueinos, non? Pero non é un caso provocado desde terra. E logo hai outra cousa que é a que a xente mestura, non? Que é o saqueo de barcos. Cando unha mercancía chega a terra, a xente quere pillar algo. Eso hai aquí en todas as partes do mundo. Pero eso pasa igual nunha autopista, que caia un trailer por un barranco e que aparece a mercancía toda esparecida. A xente intenta pillar algo. Eso en todas as costas do mundo hai o saqueo de mercancía caída a terra. Se hai un barco abandonado, se alguén ve a ocasión de pillar algo, intenta pillar. Eso sí que o hai, eso hubo sempre. Pero eso hubo aquí, hai o agora, nestes tempos, non hai que falar de outra época onde a mellor pensamos en barcos perdidos nunha zona costera onde non había acceso. Se o barco estaba abandonado, non había ninguén, e a xente pasaba por ali e podía pillar algo, pois claro que o pillara. Pero eso pasa agora tamén. Esa é outra cousa, ese é outro cantar, eso non ten nada que ver coa lenda negra. A lenda negra fala de aldeas dedicadas, mafias dedicadas ao saqueo de barcos e a causar naufraxios. Eso fala de que as aldeas de Galicia, non só da Costa da Morte, pero sobre todo da Costa da Morte, non? O pasa que os de Muxías din que son os de Camariñas, os de Alas din que son os de Malviga, pero din que había aldeas dedicadas ao saqueo de barcos, que metían faroles nos cornos das vacas e sacábanos cando había temporal, ou facían lumes, laradas nos cabos para atraer os barcos. Donde nace isto? Porque isto hai que ver a primeira vez que aparece. Pois a primeira vez que aparece na prensa coruñesa e madrileña, a partir de 1880. Estamos falando de onte, a nivel histórico eso é de onte. Estamos falando de xornais, da prensa, non? Non é unha lenda tradicional que che conta unha persona maior, non? É algo que aparece nos xornais e logo aparece na novela. Aquí eu escribo os primeiros contos onde aparece, que son 3 contos de Emilia Pardo Bazán, onde aparecen esas referencias. En 1880, 1890, nesa época. Nesa época sucede unha serie de barcos de sinistros, o Iris Hull, o Serpent, o Trinacria, nas costas de Camariñas, sobre todo. Hai outros tamén, o Prian, moi importante, na zona de Malpica, onde se fala destas cousas na prensa. Pero claro, eses barcos están documentados, teñen unha historia, e aí fun a eses barcos, e documentei cal era a verdadeira causa deses naufraxios. Ninguén, nin os
capitáns, nin os compañías de seguros, nin os consellos de guerra, nin abogados, nin fiscais, ninguén non nomea en ningún destes casos que houbera unha luz, un farol, o único que se nomea a xente de terra é polas axudas que fixeron, concédenselle pagas e medallas polas axudas no salvamento marítimo. O sea, en ningún caso aparece galegos metidos en ninguna mafia, nunca. Non hai ningún solo caso. Entonces, sabemos onde nace esa lenda negra, na prensa, nos xornais, e tamén na literatura desa época. De onde ven esta literatura? Pois no caso de Emilia Pardo Bazán son copias, prácticamente plaxios, de uns contos feitos por Alfred Manet, un escritor francés, e por outros, por Duet, e por outros tamén, logo con outras referencias anteriores, como Chateaubriand, como Stevenson, máis coñecidos, que son relatos bretóns e relatos ingleses, que falan de casos semellantes que aconteceron nesas partes. Entón, son copias da literatura francesa e inglesa que se copian en algúns contos en Galicia, con moi poucos, cambiando prácticamente 4 datos, pero son copias, son plaxios de libros de contos, de relatos moi anteriores de bretóns e de ingleses. E logo na prensa, pois é porque vendía máis, claro, era mellor falar da piratería e tal, pois vendía máis, era o amarillismo que empezaba na época onde os xornais empezaban a vender, a facer máis populares. Gracias a estes xornais temos acceso tamén a moita documentación da época, non? O primeiro historiador da Costa da Morte, que foi profesor meu, Pepe Baña, un profesor de Camelle, pois documentou 140 naufraxios prácticamente buscando na prensa da época, non? Por iso válenos de referencia, pero hoxe temos outras posibilidades, temos contacto con investigadores de outros países por vía de internet, acceso a outros arquivos. Entonces podemos demostrar que estes barcos, que estas historias, pois hai que apartar o que é lenda do que é realidade, do que é crónica histórica. A lenda é un conto, un relato transmitido por xeracións, e a crónica é algo fiable e documentado, un traballo periodístico ou de investigación. Estes libros están basados en traballos de investigación. E aquí tamén parten de, sobre todo, acabar ca lenda negra, falar de que non hai un só caso. Eu sempre digo, se alguén sabe dun caso de naufraxio provocado desde terra, naufraxio en Galicia provocado desde terra, e que teña algún dato que o diga, porque podemos demostrarlle que non é verdade. E así o fixemos cos 30 barcos que había referenciados onde que había lenda negra, e sobre o resto de barcos que hai documentados. Temos 4.000 barcos, son os que teño actualmente no arquivo, 4.000 barcos referenciados, cas súas crónicas verdadeiras. E aí nunca, non aparece ningún, sobre todo os estranxeiros, ningún fala deso. Ningún fala de que ya fundiron o barco. Eran certas. Cando se fala de barcos, non falamos de fantasmas, falamos de negocio, falamos de sociedades, falamos de xente que se salvou, que conta a súa historia, compañías de seguros, cando é un barco de guerra hai un consello de guerra. Entonces hai documentación, non temos por que inventar nada, temos que ir a documentación, aos suicios, e ver cales son as causas dun naufraxio. Hoxe temos, por exemplo, no caso da Vila de Pitanso, onde hai sobrevivintes que están contando unha historia. Tamén se podía acceder ao casco, saber con unha cámara, gravar e ver por que parte perdeu auga ou cal foi unha das causas, non? Temos recursos para eso. Eso tamén nos subo desde que temos naufraxios coñecidos. Por eso o que primeiro que intentei foi traballar sobre 30 casos de barcos moi coñecidos, todos que eran desde 1870 ata 1950, onde se falaba de que eran naufraxios provocados por o que vos oístedes moitas veces, non? Faroles que se colocaban nos cornos das vacas, laradas, lumes que se facían nos promontorios para atraer os barcos e logo saquealos. Entonces, eses 30 barcos onde se comentaban esas cousas, eu fui analizando un a un e descubrindo cal era a súa causa real. A causa real buscando na documentación española, inglesa, alemana, francesa, nos xornais da época, nas investigacións das compañías de seguros, e sobre todo, cando hai barcos de guerra, temos documentación militar,
a que hora se pode acceder, e a que se non se accede polas boas, pois sempre encontras algún que che mete para dentro, non? Aí teño que... hai unha persoa, un rapaz novo, que morreu novo, pero que estaba no arquivo do Reino de Galicia, que era de Camelle, el dounos muitísima información, tiñamos acceso directo a todo canto nos daba gana, non só para isto, sino para outros traballos que fixen sobre a Guerra Civil, o movimento republicano, as guerrillas, e logo de todo ese bagaxe, como a miña idea é, primeiro, documentar a certeza deses 30 barcos marcados pola lenda negra, logo o resto dos barcos, logo facer o reconto de todos os barcos que se fundiron en Galicia, porque o que había era un reconto de 140, 150 barcos, e había moitos máis, porque había outros informes de outros países onde falaban que aquí se perderon estes barcos ingleses, estes barcos alemáns. Entón, fixen un inventario xeral, e despois, por outra parte, pois tamén, mentras iba analizando o tema dos naufraxios, encontraba outra documentación moi importante, a documentación que falaba sobre as relacións sociais e económicas dos povos de Galicia, das rías, co resto do mundo, o importante tráfico que había de mercancías hasta os anos 50 do século pasado, e con todo ese material fixen outro libro, non? Outro libro que era unha continuación deste, que era Costa da Morte, Crónica Marítima. Ese libro pois fala de todo, como toda a sociedade galega da Costa da Morte, da provincia da Coruña, de todas as rías galegas dependían do mar. O 90% do comercio era por vía mariña, as relacións sociais e económicas tamén, e logo hai un apartado onde entra a Terra de Sallas, que é o contacto entre as rías galegas e o resto do leoneses ou de salleiros, os arrieiros. Eses eran os xente que nos metía en contacto as rías de Galicia, o comercio que viña por mar co resto do país. Levaban a mercancía de todas as rías. Aí documentei moitísimos casos de xente de Santa Comba que iba a rías de Camariñas, de Corcubión, de Ponteceso, e a onde levaban esa mercancía, os tratos que tiñan, xente que morría, que se enterraba por eses enterramentos, sabías que chegaban pois a Alicante, a Lisboa, e vían por toda España levando ese material. Entonces o que temos é unha vida da Costa da Morte, das costas galegas, totalmente volcada cara ao mar, e o contacto por terra era mínimo. A xente da ría de Camariñas non pasaba da feira de Baíñas, prácticamente, e o resto, o contacto co reino, co resto do reino, era de leoneses, os paneiros, os famosos paneiros de León, ou cos salleiros, cos arrieiros da Terra de Sallas, que metían en contacto a todo